Cando era noviña, a comunicación entre ti e mais eu estaba sempre inzada de silencios. Ti non podías entender, por exemplo, que os meus ombros tremesen diante do cantil que vive no número 61 de Rozco. Non podías entender, non, que a miña pel mudase en fonte cos violíns da frauta máxica de Mozart. Tan calada eu na miña intensidade, quería ser regueiro e terra para apreender a metafísica do rompente, prolongarme lixeira na xeometría fractal das folerpas de febreiro, debullar con paciencia o negro para topar nel todas as cores. Tan calada así na miña intensidade, berraba cada gramo de beleza que me entraba polos poros a apertar as moas contra a funda da almofada, o corpo tenso na teoría de cordas que non escoitaras nunca. Ti, mamá, sorrías entre a lista diaria da compra e o tac-tac-tac dunha Olivetti anos 70. Co teu Chanel negro e branco, vivías tan allea ao pasado triste e seco de Cocó que che agochei os soños íntimos de ser onda e chuvia e néboa. Así, o silencio sedimentouse pouco a pouco nos pozos elegantes das clavículas. Atravesei a adolescencia na punta dos pés por un corredor de pastéis e gancho, mamá. E aprendín filosofía contigo no mercado entre o azucre dos figos por setembro. Pero pesaba o carro da compra como tamén pesaba a túa sinxeleza. Non podía saber que che latexaba no ventre toda a sapiencia do mundo, porque xa viviras coa morte 1001 noites en contos. O teu andar non coñecía o balbordo acedo das preguntas, por iso sempre gastabas zapato de tacón alto, e ficaban pegadas de ti nas beirarrúas, porque xa mastigaras todas as respostas. Mais eu aínda era ignorante, e non podía saber que eras experta en dixerir o medo. Entón, lin, coa curiosidade famenta do endometrio en flor, lin 1000 libros que non sabías pronunciar. Eu só buscaba respostas igual que 2 átomos de hidróxeno buscan un de oxíxeno para facer auga. Mais para ti, mamá, auga era botella lavadoiro. Resultábame difícil ser feliz na ausencia de puntos suspensivos. E agora que estamos xuntas no cheiro a podre do teu corpo, falamos todas as linguas co estame de todas as flores. Agora que só podes pronunciar cos ollos, son quen de escoitar nas abas os teus fonemas máis íntimos. E todo está ben nas mans que aínda serven para traballar. Todo está ben nas túas mans entre as miñas mans, mamá. Todo está ben no silencio. Todo. Aquí podemos aplaudir, ¿no? Sí. Moi ben, moi boa tarde, a ver se os de fondo poden acomodarse mínimamente. Un placer, son Quique Alvarellos, teño a fortuna de ser o editor de Os Pozos Elegantes das Clavículas de María Álvarez Landesa, e hoxe presentamos ao público por vez primeira esta magnífica obra que acaba de saír do prelo hai poucos días. É a primeira das presentacións de unha xeira de actos que é de seguro que organizaremos con María nos vindeiros días. O próximo venres será o seguinte en Compostela, na librería Lila de Lilith. Ben, cando nos propuxo María esta obra, nos cheganos, como podedes supoñer, unha editora todas as semanas propostas literarias que temos que rexeitar, porque somos unha editora pequena que editamos cada ano 15-20 títulos, poucos de poesía. Temos unha colección chamada Libros do Sarela, que é onde ubicamos os libros de creación poéticos,
pero Os Pozos Elegantes tocounos profundamente, impactounos profundamente desde o momento en que o limos. Chega nun momento en que somos da mesma xeración e vivimos experiencias vitais e familiares similares, non? E o feito de María escribir un libro da experiencia, a voz poética é a voz poética dunha experiencia fonda, dura, e tamén chea de amor, non? E de cuidados, non? Que ela pasou, digamos que a voz poética e que a autora, se as queremos xuntar, pasaron, fíxonos que este libro nos tocase profundamente e a calidade da súa escrita nos chegase a convencer rapidamente para publicalo, non? Entón non tuvemos que pensalo moito, María. Emocionámonos rápido e decidímonos rápido para publicar a obra, non? E así yo fixemos saber a ela e así o puxemos rapidamente en marcha. Hoxe, Noelia Gómez e María van a ter unha conversa que eu rapidamente pararei de falar, simplemente fago a miña introducción. Unha vez decidido publicar o libro, o que queríamos é que quedase un obxecto á altura do contido, polo menos, non? Na nosa editora intentamos loitar contra esa masa informe que é a digitalización das cousas, dos contidos, facendo libros que nas mans pois se deixen acariñar, e eleximos un papel que se chama Neptuno para as cubertas interiores, ou un Feldrinelli, é dicir, cuidamos tamén a textura das cousas que imos tocar cando lemos, non? Para que, aparte de ler, teñamos un obxecto táctil nas mans, a ilustración de Eva Teixeiro da capa, ou a fotografía da nai de María do interior, que ela nos facilitou despois de localizala en boísima resolución, que é o que andábamos buscando e que quedou preciosa aquí para o inicio. Bueno, pois fai que o resultado sexa un libro para ter na mesilla, na cadeira a carón dun, e ilo disfrutando e ilo sentindo cada pouco. Ela hoxe decía na entrevista do Faro que o sufrimento e o amor únense, e a veces unha cousa leva a outra, e a veces o sufrimento nos leva a profundizar no amor e nos cuidados, e esos son sentimentos profundos que temos que todos vivimos e que polos que todos pasamos, ou que moitos pasamos, sobre todo cando nos faltan os pais ou as nais, non? Este libro, aos que non o lestedes xa, e hoxe acercaredes vos a el moitas e moitos, pois deixará vos tamén un pouso enorme e unha reflexión grandísima, e tamén un sentimento fondo de amor e de cuidado, non? Os cuidados están moi presentes nesta obra tan importantes que son na altura das nosas vidas, non? Ben, xa para ir finalizando, bueno, agradezo volver a Cartabón, hai tempo que non viña, Maribel e Gonzalo, a vosa casa. Agradezo tamén ter vido o día anterior a encendido das luces, que me foi máis fácil chegar aquí. Mañá xa non sei como será a cousa. Miriam Ferradáns, outra das colaboradoras no libro, fai un limiar magnífico, non? Fala tamén dese impacto que en ela tiveron estes versos desde a primeira páxina. E tamén quero felicitar a Paco Dicenta polas súas bases musicales, acabamos de ver o videopoema de Jesús Andrés Tejada, e de novo a colaboración de Noelia, que agora vos falará. Moitas gracias, parabéns, un placer terche editado esta obra, María, e camiñaremos moito con ela en a mans das lectoras e dos lectores, que a vivirán profundamente, a sentirán e lle servirá de moito a escritura como terapia, non? Para ti e para todos os que a lean. Gracias. Boa tarde a todas. En primeiro lugar, grazas por estar aquí, non? Que nestes meses a actividade cultural ás veces solápase, non? E temos que escoller, seguramente moitas de vós tiveches que escoller para estar hoxe aquí, así que grazas por estar. Tamén a Librería Cartabón por acoller este primeiro lanzamento deste segundo poemario de María, e como non, grazas a María por contar comigo, non? Nesta presentación dos Pozos Elegantes das Clavículas ao mundo. Cando esta obra caeu nas miñas mans, eu non sabía que era de María, pero lembro exactamente o momento no que a lín por primeira vez. Era noite, estaba na cama, a luz caía de lado, e a primeira sensación que tiven foi a emoción. Ese é o termo que pode definir esta obra. E hoxe estamos aquí presentando, cheas de emoción, a librería está chea, hai persoas de pé, que falábamos que iso é maravilloso nas presentacións. E como ben presentou o editor nesta edición única de Alvarellos, coa ilustración de Eva Teixeiro, entón celebramos este libro, non?
Como di Miriam Ferradas no prólogo, que está escrito dende o lugar da filla. E cito: unha muller orfa que sabe que perdeu a súa condición de filla. É un poemario artellado dende a perda que sucede á enfermidade da nai, pero ao mesmo tempo é un libro tenro e agarimoso. E como ben presentou antes o editor, vamos ter unha pequena conversa, porque aquí o importante é escoitar a autora falar da súa obra, non? E entender tamén iso que logo cando leamos os poemas teñamos un coñecemento máis profundo, non? Do que quería decir a voz poética. Ligado co que dixemos antes, nada máis abrir o libro, aparécenos unha fotografía do ano 1950, as mans pousan sobre a máquina de escribir, a mirada fixa na cámara, os beizos pintados ou semellan estalo, o riso tímido. Esta é a nai de María Álvarez Landesa. Míranos fixamente a nós, as lectoras, que habemos afrontar un futuro que a pequena aínda non coñece, porque quen pensa na morte na infancia? A primeira pregunta é por esta foto, non? Por que, María, escolleches esta foto que apareceu logo, non? E non outra para abrir este libro? A ver, a min pareceme unha foto preciosa. Sempre é unha foto, bueno, que me gustou. E ademais era unha foto que lle gustaba moitísimo a miña nai. De feito, un día pediume que lla pusese no perfil de WhatsApp. Miña nai non empregaba nunca o WhatsApp, pero ela naquel momento decidiu que quería que esa foto estivese no seu WhatsApp, non? Entón, eu tiña claro que tiña que ser esa foto. Non foi doado, porque ao principio as imaxes que tiñamos non tiña moita resolución. E despois tamén Eva Teixeiro, que está presente no libro en varias ocasións, dixo: María, pero é que iso ademais é que como metaliterario, porque está nunha máquina de escribir, unha máquina de escribir que ela non sabía escribir nese momento a máquina, aínda que despois escribiu a máquina prácticamente ata que se xubilou, pero si parecía unha chiscadela, non? Ese feito de estar mirándonos a nos lectoras, pero coas mans nesa máquina de escribir, cando estamos pois coa escrita, non? Entón, bueno, era unha foto que lle gustaba a ela, era unha foto que me gustaba a min, e eu pensaba que tiña que estar así, abrindo o poemario. E da foto da nai da infancia, comezamos o libro tamén situadas na infancia. A voz poética abre con todo o que lembro da infancia e contanos que para pronunciar a palabra morte é preciso medrar, é dicir, moi lento, así, sen máis ataduras. Miña nai ten cancro. Desde ese instante xa estamos dentro do libro. María, en que momento soubeches que ías escribir este libro? Na conversa que tiñamos, non, outro día, tomando un café, comentábasme que cando lle dixeches a túa nai vou escribir un libro sobre ti, ela fixo así, como toleaches, non? Sí, xa non falaba naquel momento e dixo como que non podía ser. A ver, houve un momento en que Silvia agasalloume un libro moi especial de Tatiana Tibuleac, que tamén abre o libro. En ese libro aparece a morte dunha nai contada polo seu fillo. Eu nese momento estaba moi impactada pola enfermidade da miña nai, estaba de baixa, estaba no mundo dos coidados, e tiven claro que quería escribir ese libro. Nese momento escribía moi pouco, certo é, porque non tiña tempo nin cabeza para iso, pero aí estaba o sermolo para despois a escrita do poemario. Falábamos de dous momentos de creación, non? Sí. Un foi, quero dicir, a maioría do poemario escribeuse neste primeiro ou no segundo? No segundo. No segundo, e ademais tiña moi claro sobre que quería escribir. Cales ian ser os poemas, non? Eu escribía e dicía, quedanme 5. Era como que eu tiña na cabeza o que quería contar e sobre o que quería escribir. Iso sí que o tiña moi claro. Despois do diagnóstico da enfermidade, a vida muda, tal como dis na páxina 22. Cada segundo que lle rougábamos a morte, é dicir, xa non consiste en vivir, senón en roubarlle o tempo á morte, non? Ese é moi interesante. Nos agradecementos citas a Silvia Penas, que che regalou este libro, non? Que comentas, non? O verano que a miña nai tivo os ollos verdes. E esa frase que che colocou diante da verdade para axudarche a aceptar a dor
e a morte, non? Entón, convértese a escrita aquí, como que tamén mencionamos antes, nunha linguaxe terapéutica, nunha linguaxe de cura. Non sei se queres falar deste momento, non? Que igual tamén é importante para as lectoras de... Eu nunca tiven a sensación de que escribía de forma terapéutica, pero sí que hai unha cousa que é certa, é que cando temos unha experiencia vital importante e escribimos, hai un afastamento, porque realmente o que escribimos pasa a ser literatura. Non soamente a miña vivencia e a miña dor, senón que é literatura. É unha literatura que hai que coidar, unha literatura a que temos que darlle forma, non? Entón, penso que máis que terapia, o bo da escrita é que permite afastarse. É precisamente aí, nese momento, onde podemos atopar a beleza da que falaba na entrevista do Faro. Porque cando estás nese momento de dor non hai beleza posible, pero cando pasa o tempo, si podemos atopar a beleza no pasado, por moi duro que fose ese pasado. En ese pasado está a relación materno-filial, que tamén está o verán no que a miña nai tiña os sobrillos verdes, que é unha obra que eu penso que foi central para ti, non? E que por iso decidiches abrir o libro con esa cita. E nesta obra tamén se fala do distanciamento do fillo, neste caso, e da nai na vida e a proximidade cara á morte, non? Entón, non sei se queres falar un pouco diso, si foi importante, non? Como comentas esta obra, si cando a leches xa comezaras a escribir este libro, si non comezaras a escribir. Non, eu lín primeiro o libro e souben que quería escribilo, vale? Porque sí, bueno, é un libro que recomendo, porque é un libro delicioso, é unha prosa poética maravillosa. O verán que a miña nai tivo os ollos verdes, de Tatiana Tibuliac. Sí que souben que quería escribilo. Evidentemente, no tempo no que miña nai estivo enferma, eu tive moita relación con ela. Físicamente vivíamos moi preto unha da outra. Sí que é certo que no libro aparece un universo nai filla, cando realmente había moitas outras persoas. Estaba o meu pai, estaba a miña irmá, estaban as miñas tías, estaban amigos da familia, había moita xente, pero eu sí que tiña claro que ese poemario tiña que ser un universo, como ben dis, entre a miña nai e eu. E agora, neste momento de universo entre a nai e ti, podes ler o poema da páxina 19, porque creo que é un bon momento para escoitar a María, agora mesmo. Xuro que preferiría falar da luz dourada sobre un leito de camelias, para volver sentir nos dedos a textura dunha pel que foi amor e sexo e conversa inacabada. Sería tal vez máis acaído retroceder aínda máis puntos na liña volta do tempo, e encher os versos coas gargalladas que estouraban nas lentas tardes de amorodos, cando o pasado ocupaba un andel breve e o futuro só existía nas asendas dos adultos. Podería cantar o feitizo desa pinga deseado no momento exacto en que a recollín coa lingua dun brazo que era flor e primavera, mentre xogaba a reter na noca o cheiro dunha praia que tamén era cheiro a margaridas. Sí, sería tal vez máis acaído, mais sinto, porque aínda que a sentenza careza de lírica, hoxe só podo escribir que miña nai ten cancro. Este libro está dedicado ás mulleres que nos precederon e que nos preceden. Aparecen as aboas con 200 e pico de anos, non? Sí. E está dedicado a túa filla, Carlota. Pero non só iso, senón que todas as citas que aparecen son de mulleres. Tatiana, que citamos antes, Rosalía de Castro, Olga Novo, Guadi Galego, o propio Limiar de Miriam Ferradás. E penso que tamén a propia Silvia Penas, non somente nos agradecementos, senón tamén, eu, como vos sois amigas, non, eu coñezo vos as dúas, sei que neste libro tamén hai moito de Silvia, non, de alguna forma, foi unha persona que te acompañou e sí que penso que pode ser unha referente, non, para ti. A ver, é unha referenta clarísima, Silvia Penas, clarísima. A ver, primeiro porque adoro a súa escrita,
e despois porque sí, é amiga e ademais neste proceso foi unha amiga que por experiencia vital propia soubo bueno, acompañarme e situarme moitas veces na realidade, por moi duro que fose. E está este verso que o resume todo, non? Eu non sabía, mamá, que chamar por ti era chamar por todas, non? Penso que iso xa resume, toda esta A ver, e idea. hai moitas máis mulleres, porque están as comadres, sí, tamén están as comadres, e só as comadres poden atopar ou poden recoñecerse e lerse nos poemas, pero tamén están aí. É dicir, hai un abano grande de mulleres dentro do libro. A propia portada é de Eva tamén, de Eva Teixeiro, entón, bueno, é un libro de mulleres, sí. É duro o coidado na enfermidade. Normalmente acontece que, ademais, somos as mulleres as que coidamos. Na páxina 31 falas tamén do cansanzo de coidar. Non é un libro que é tenro, pero que ao mesmo tempo tamén manca, non? Porque tamén é moi duro iso. Entón regresan as lembranzas de nena no colo da nai, xogar a topar piollos na cabeza, o cheiro da crema, os 6 anos e a cesárea que divide o ventre. A min gustame moito o poema da páxina 34. Quería que leras este poema. E xa está, Eu son moi guiadiña. A ver, isto ten unha historia. Está aquí o meu pai. Vou agora... Bueno, non, este é o da páxina 34, non, é outro. Este poema, que é así como moi metafórico, porque evidentemente eu non levei as costas a miña nai en febreiro enferma de cancro para metela no mar, pero eu sentín isto dunha maneira especial un día en que tivemos que levar a miña nai a urxencias. Lembro perfectamente a sensación de estar ali e de sentir o baleiro debaixo dos pés. Era como que o mundo desaparecía, non? Creo que vai bastante unido ao que comenta Miriam Ferradáns, non? De ese perder o lugar da filla, non? Eu pensei naquel momento, non é que miña nai morre, é que se miña nai morre, eu deixo de ter nai e, polo tanto, deixo de ser filla da miña nai. Entón, bueno, lembro esa sensación de baleiro e, ao mesmo tempo, a dor da miña nai, non? Nese momento. Entón, bueno, de aí nace este poema. Leveite espida ás costas no frío dunha noite de febreiro. Suxeitábache as cosas coas mans aterecidas. Ti abrazabasme o pescozo e descansabas coa cariña no meu ombro. Vestías corpo lixeiro, pero podías coitar en toda a praia como che medraba o cancro na meixela. Así entramos no mar. Nadei contigo ao lombo moitas ondas, moitas lúas, moitas mañás de Sasún na boca máis na fronte. Quería chegar a Ea e ser recibida por Circe namorada, recoller candaela arrosada nos romeus, para inventar unha pócema que non doese nas agullas. Vestías corpo lixeiro, pero o peso do teu cansazo atravesábame a medula polas 33 vertebras da nenez, mamá. E tiven que dar volta e chorar na marusía para deixarte na padiola do box número 7. Ti, como a un golfiño varado sobre a area, tremelicabas na escuridade das urxencias. Como a un golfiño varado, mamá, como a un golfiño. Como a un golfiño varado, pero sen dentes nin sorriso. Un aplauso. Falabas antes de outro poema, que estaba aí teu pai, non sei se queres... Non, era o poema dos piollos, ese vale, porque... non sei se queres decir algo dele. Non, a ver, aparecen moitas cousas da infancia, meu pai traballaba mañá e tarde, e despois de comer moitas veces el botaba unha sesta, entón para que non fixéramos ruido, a miña nai dicía que íamos ao hogar e colocábanos e facíanos así cósegas para atopar piollos, non era para atopar piollos, era para que estivésemos caladas e así el puidese descansar e dormir. E miña nai sí que tiña ese tarro de crema, que eu creo que se pecho os ollos aínda son capaz de reproducir o cheiro, e lembro que era a crema que botaba ela nas mans, e que moi esporádicamente deixábame coller crema para min e botala tamén nas mans, non? Entón, bueno, sí que é certo que aparecen moitas cousas da infancia, porque creo que hai
cando vivimos unha experiencia vital dese calado, é imposible non retroceder a eses momentos, non? Bueno, vedes o interesante que é escoitar as autoras falar da súa obra, non? Logo, cando leemos xa temos unha visión moito máis rica. Dúas preguntiñas máis para que non se estenda moito e vervos a vos, que sodes as protagonistas aquí agora. No filme portugués A metamorfose dos pásaros, que por certo proxectouse hai moi pouquiño, no Marco, no ciclo de cine Mulleres de Abril, tamén se fala da infancia, das nais e da morte das nais, non? E ese oco que queda. E en algún momento dice que a morte é das persoas vivas. As mortas non saben que están mortas, non? Ti no teu libro, María, escribes: as vaguas que doen nos dentes tamén limpan. No músculo que nace do pranto sempre habita unha victoria. E lemos noutro momento: estreita entre as abas dos Sergas eras mamá a dignidade, non? Preparábaste para morrer e eu sorría en cada nube. E xa contra o final do libro, mentres espero o certificado da defunción, gústame pensar que sempre serás festa. Estamos falando da morte e aparece o termo victoria, dignidade, festa, non? Interésame moito esta lembranza como unha festa, non? Como unha celebración. Bueno, que as persoas que coñecen a miña nai saben que a miña nai era así, que a miña nai era a festa. Entón, eu non quixen ver a morte como algo terrible. Sí, unha morte é terrible sempre, pero eu creo que escoitamos moitas veces o de gañarlle a batalla ao cancro ou perder a batalla. Eu teño a sensación de que miña nai morreu, pero gañou a batalla. Eu quería significar iso dunha maneira especial. Eu penso que hai moitas maneiras de enfrentarse ao cancro e de morrer, e creo que miña nai gañou esa batalla. Entón, quería que estivese no libro. E despois morreu o día de Santa Marta. Entón, ela celebraba moito o día de Santa Marta, para ela era un día especial de festa e de xuntanza. Entón, bueno, pois a coincidencia de mirar o reloxo e dicir, pois hoxe 29, Santa Marta, nese momento pensei, mamá, vas ser sempre festa. Apetece ler ese poema, o de Santa Marta? Sí, a ver se son capaz. Bueno, si ves que é moi complicado. De non morrer ti hoxe, habería na casa festa grande. Remexerías nunha pota inabarcable a ledicia de nos reunir no solpor arredor dun mantel de cadros. E de poder ti cantar, escoitaríamos dende a vencer: Santa Marta tiene tren, Santa Marta tiene tren, pero no tiene tranvía. A porta estaría grande aberta e habería xente, moita xente. Bailaríamos na música que traería o ar da noite todas as cumbias do atrio da capela que lambe o abalo. Na suavidade das flores do magnolio estralarían gargalladas e eu, coa boca chea, xuraría que podería ficar para sempre no sabor agridoce da empanada de mazá. Cuncas con viño que tingue, rosquillas de anís e azucre. Si no fuera por las olas, caramba, Santa Marta moriría, caramba. Hoxe tamén hai ondas na praia de Santa Marta. E haberá bombas de Palenque na memoria dos máis vellos. A min, mamá, mentres espero o certificado de defunción, gústame pensar que sempre serás festa. E a última pregunta, antes de deixarvos a vos, vemos da festa e o baile tamén está moi presente, non? A nai que baila descalza, non te quieres enterar, que te quiero de verdad, o derradeiro swing, a referencia á vida como bailar un vals, as cumbias do atrio da capela. Bueno, agora vou vos deixar, pero nese senso, antes de que comezades, como foi a experiencia de musicar estes textos con Paco Dicenta?
Pois foi maravilloso e sobre todo moi sinxelo porque Paco é un artista maravilloso, entón eu o que fixen foi gravar audios cos 5 poemas, enviarlos, quedamos un día para falar dos poemas mentres tomábamos el un café e unha caña, e dixo, vale, pois fago, pois fago, falamos un pouco do poemario, e aos poucos días envioume as bases. A min pareceronme deliciosas, el dixo que tiña que melloralas, é certo que despois, bueno, engadiu cousas a esas bases, pero as bases estaban aí e a min parecíanme maravillosas, entón foi moi doado, foi moi fluido, non houbo, foi todo moi sinxelo, pero porque é un profesional impresionante, entón, pois foi moi doado. Bueno, e xa que estamos a experiencia de gravar este vídeo con... A ver, este vídeo foi unha sorpresa alucinante, porque eu falei con Jesús Andrés Tejada para dicirlle que me facía moita ilusión ter un vídeo cun poema do poemario. Enviélle 3 poemas e dixen, destes 3 poemas, a min o que máis me gusta é este. E dixo, vale. E un día dixo, teño o vídeo. E envía o vídeo e non era ese poema, era este poema. Pero a min encantoume, pareceume unha maravilla. A ver, era como que todo encaixaba. O vídeo, ademais, ten un sentido moi concreto para min, e de moito querer e afecto, porque no vídeo tamén aparece Silvia, e aparece a tía de Silvia, non? A que non coñezo. Eu xa lle dixen que teño que coñecer a Luisa, sí ou sí, non? E quedei fascinada, pareceume un vídeo precioso, e dixen que ben que non colleu o poema no que eu pensara, porque realmente este poema era o poema, que é un poema que non lle gustou nada a miña filla Carlota, que estaba medio enfadada cando escribín ese poema, pero sí, era ese o poema, tiña que ser ese. Claro, pois outro profesional, é o que ten traballar con profesionais, pois Jesús Andrés Tejada, que vamos, o máis, o top facendo videopoemas, pois escolleu o poema que tiña que escoller. Pois pola miña banda, nada, non sei se queres dicirti algo antes de... Eu quero darlle as grazas a Alvarellos porque confiaron en min, porque para min era un libro moi especial, eu tiña claro que era un libro que non podía estar en calquera sitio, entón, bueno, pois agradecer a confianza e sobre todo o cuidado da obra, o cuidado do libro. Creo que hai un compromiso moi grande pola vosa banda a hora de tratar os libros. En este caso eu estou encantada, a min o libro como obxecto pareceme maravilloso, non? Entón, pois moitas grazas a Noelia, que aceptou encantada e que ademais foi como unha coincidencia, porque sen saber xusto que este libro era meu, ela xa o tivera nas mans, por coincidencias da vida, e que aceptou encantada, e ademais acaba de presentar o libro dunha maneira maravillosa tamén. Agradecer a Cartabón estar aquí na súa casa, que, bueno, é a casa un pouco de todos os que pasamos por aquí con certa frecuencia, agradecervos a vos, a todos vos, que hoxe que é tarde de venres e que todos estamos cansos, esteades aquí para, bueno, para este inicio festivo de Os Pozos Elegantes das Clavículas. Quero pensar que a miña nai de algunha maneira está, porque moitas persoas hoxe aquí temos a miña nai na cabeza, e nada máis, seguramente esquezo dar as grazas a alguén, pero bueno, a Jesús, a Silvia e a Paco por suposto, por todo o traballo que pasaron, e as miñas comadres que tamén están aí, que me levaron da man tamén todo este proceso. Bueno, vamos alá. Nerviosa. Moi nerviosa. Pero sei os poemas de memoria, os meus fillos son conscientes porque ensaiei con eles aínda hoxe pola tarde antes de vir, pero tamén é certo que, bueno, que os nervios moitas veces poden xogar unha mala pasada, así que vou ter diante este libro por se en algún momento
Esquezo e teño que volver atrás. Todo o que lembro da infancia transcorre sobre un chan de retallos e alfinetes. Había cancións azuis nos 600 que me afastaba das galiñas. Moitas cancións azuis na lingua da boa abella. Tamén unha praia longa e unha illa. No aire salgado dos vestidos de verán non había sitio para o significante do, porque vivir era comer emparedados e deixar que as ondas atravesasen as fanequeiras diante dun océano que non coñecía lindes. Mais as marcas dos anos rubiron pola parede e coa altura foi necesario ampliar o léxico. Igual medrar é iso, tatuar na pel a perda da inocencia para pronunciar moi lento a palabra morte. Pois está Marta, onde? Está ali Marta. Este poema é un poema especial porque están aquí as comadres en forma de colar azul. Alvarellos coñece ese colar tamén. E bueno, imos alá. O día é suave no mar cando a pele esperta. Atraveso a cidade con pé firme e movemento de preamar nas nádegas. Como xa non levo a túa dor nos ollos, descubro no alcatrán flores azuis. Fago con elas un colar de apertas arredor da miña noca orfa, para poder camiñar espida polo precipicio da soidade. Desde outro mar que tamén ten castro, chega o amarelo do limón que chavitaba os pozos das clavículas, mamá. O perfume amurallado das que batemos o amor no aire con man aberta. Deixome caer coa elegancia das bailarinas de Degas nos brazos que percorreron a dor 1000 veces. E respiro noutra meixela que tamén é a cougo e casa, porque sabe vivir no silencio, rabuñar a terra con gritos na procura da verdade. Beixar esa meixela e beixar todas as mulleres que amaron antes. As miñas dedas afúndense na pedra coa forza da deusa Xea, para que fiquen pegadas do meu pacto coa vida nas varandas que boquexan no mar. E desde entón, mamá, o meu paso pode cambiar o mundo. Está Silvia? Non. Silvia ia recitar este terceiro poema, pero, bueno, tiña un traballiño coa Deputación e non puido estar ose con nós. Entón, este poema sí que non o sei de memoria, pero eu quería que este poema os estivese aquí. A miña infancia transcorre en Limens. E xogo durante moitas horas no verán, cando son pequena, no areeiro de Limens. Eu escribín este poema pensando nas miñas curmás, que tamén estaban ali cando eu era pequena, e xa que está aquí Esther, que pois creo que tamén pode lembrar cousas cando escoite este poema, porque o seu pai era experto en facer camiños con fentos, e eses camiños con fentos tamén están aquí. No areeiro, os cardos mancaban os ollos do verán. Acontecía xusto cando aquel outeiro
decidía que xa tiveramos sol dabondo e o voo das gaivotas empurraba fora da praia o cheiro pegañento da nivea. A luz era entón gris e un pouco verde, e o vento do norte limpaba o mar con prata. Eran lindos os cardos, lembrades, curmás? Eran lindos os cardos, pero doían nas pegadas que non éramos quen de deixar na duna. Lambiamos un polo de limón, de limón, de limón, e rompían a cantar os grilos co frío que nos queimaba a lingua. Lambiamos xuntas un polo de limón e xogabamos a adiviñar o nome da primeira estrela que espertase nos piñeiros. Daquela, non sabíamos que as estrelas poden brillar e estar mortas, pero sabíamos que os cardos mancan os pés, aínda que a beleza da súa flor sobreviva o tempo ateigado de salitre. Por iso camiñábamos atentas ao chan e só levantábamos os ollos cando estábamos certas de que rozar o ceo era posible. Posible e seguro. A luz minguaba co zunido das bacalouras a remexer o ar. E con gargalladas de nena emprendíamos o regreso a casa por un carreiro tecido con fentos e lucecus. Éramos libres. E damos o riso. E damos rosada sobre a marmelada das silveiras. Lambiamos xuntas un polo de limón. De limón. De limón. Tiñamos 8 anos e sabíamos onde colocar os ollos e onde colocar os pés. Deixábamos de ser meigas ao atravesar cada noite o lintel da porta. Mais no areeiro, curmás, éramos meigas. Éramos meigas. Moitísimas grazas por estar aquí e por compartir este momento con nós, co libro. Miña nai estaría moi contenta.